para erguerse luego de una xeira de 4 derrotas. Para deixar atrás os momentos de dúbidas e seguir lonxe do descenso. Para devolverlle a Murcia o golpe da primeira volta. Por todo isto, Río Natura Mombús quere unha victoria. O partido desprende a máis intenso recendo galego. Para comezar cos adestradores e nos discursos. O de Murcia escolle o cartel de vítima. Nosotros creemos un partido muy difícil, casi imposible de ganar, porque ellos juegan muy bien en casa y porque tienen una situación muy apurada. Y o de Obradoiro non traga. O campo é moi amigo meu, coñezo moi ben. Pero que diga que é un partido casi imposible de gañar, non o cree nin el. E é que Murcia chega nun momento 12. Gañou os dous últimos partidos. Está dos triunfos por riba de Río Natura. Na cancha viviremos o regreso a Galicia de Antelo e de Noia. Sempre digo que o día que deixe xogar o baloncesto serei un aficionado máis ao Obradoiro, un equipo que é un orgullo para Galicia, ter un equipo na Liga Endesa. A xornada servirá tamén para que a afección do Sar reciba o galardón da revista Gigantes como a mellor da Liga. Será unha gran noite de básquet. As 8, xa saben. Esta tarde temos unha cita na Televisión de Galicia. Na nosa segunda canle, cos comentarios de Oriol Junyent e Tito Díaz. Duelo de adestradores galegos nunca pasará ata esta temporada. Moncho Fernández contra Diego Campo. Dous amigos vanse enfrontar o sábado no Sar. O Río Natura Mombús precisa unha vitoria logo de 4 derrotas seguidas, a última especialmente cruel. Eu afirmaba llegar a un minuto, a un segundo de los partidos y tener dos tiros libres. Firmaba todos los días. De aquí al final firmas todos los partidos así. Las preguntas son dos. ¿Estamos dando nuestro máximo nivel y nos permite ser competitivos, pero perdemos? O si somos capaces de mejorar, dos o tres detalles nos va a valer para ganar. Yo creo que la segunda, ¿no?